A cociña tradicional é unha herdanza moi valiosa que pode chegar a perderse co paso do tempo. As novas xeracións gustalles comer, pero xa non tanto cociñar. Consideran que un cocido ou uns callos son pratos moi laboriosos que requiren un tempo que agora mesmo non teñen. Apostar pola cociña tradicional é unha opción cada vez menos frecuente entre as novas xeracións. Moito traballo. Pero porque eu son un pouco vago, eu creo que hai xente que sí que lle gusta, pero sí, non é o meu. Eu prefiro sinxelo, algo sinxelo. Os hábitos culinarios van cambiando ao mesmo tempo que o noso ritmo de vida. Hoy me quedo solo, entonces pues no tenía muchas ganas de cocinar. Hoxe a xente ten que ir ao gimnasio, ten que socializar e iso todo a cociña restacho. Moitos establecementos apostan por preparar menús onde non se perda esta cociña tradicional. Cocido, xurelo forno con panadeiras, ou con cachelos. Preparar un cocido, uns callos ou mesmo unhas lentellas pode parecer laborioso, pero os expertos aseguran que é cuestión de organizarse, xa que a cociña caseira é máis saudable e económica. Non pode faltar, sobre todo nos días fríos. Ainda a semana pasada comín a fabada igual. É verdad que o cocido deixámolo un pouco máis po fin de semana. Eu penso que é unha cuestión de tempo, porque realmente é máis barato cociñar, porque tú a comida caseira reaproveitas todo o que che quede. Se che sobra unha carne, pois fas unhas albóndigas. Sobre todo guisar me gusta. Enseñoume a miña nai cando era pequeno e me gusta, me evade do día a día do traballo. Detrás desta nova herdanza culinaria están, a máis desa falta de tempo, as tecnoloxías. Segundo un estudo da UOC, un 46% das novas xeracións aprende a cociñar a través das redes sociais dunha maneira fácil e rápida.